estamos hoxe aquí con Álvaro do restaurante Paprika para presentarvos unha elaboración superchula do noso cordeiro de Pastores de Galicia, empregando un despecie do produto estrella, que é as chuletillas do cordeiro. Un cordeiro tierno de 2 a 3 meses de crianza, en base a pastos, con a alimentación materna da leite das ovellas ao cordeiro e cunha crianza de 2 a 3 meses de idade. Como estades vendo, Álvaro está utilizando as chuletillas o cardé e é unha elaboración de cordeiro, a chuletilla con allo, tomillo, colmenilla e o máis importante e o que lle dá o toque fundamental é o sarmiento das vides da Ribeira Sacra, co cal damoslle tamén valor aos produtos autóctonos aquí de Lugo. Explico os ingredientes que utilizamos: unhas colmenillas, unhas morillas confitadas nun aceite neutro con os allos, que lleva moi ben o cordero. Utilizamos a parte máis noble, inda que se poden utilizar moitas partes no cordero, todas, vísceras, entrañas, os sesos, etc. Un pouquiño de curry, folla de curry e folla de tomillo, o fondo oscuro cos osos do cordero, no que fondeamos unhos allos tamén e o propio tomillo, un pouquiño de vinagre cabernet sauvignon e un pouquiño de azúcar moscovado, e depois vamos a dar un toque de fume de sarmiento de vides da Ribeira Sacra, de mencía da Ribeira Sacra, como se fan na Rioja con sarmiento, pero en este caso con mencías, con cepas da Ribeira Sacra. Bueno, despois de ter limpio o carré, o que se fai é un marcado clásico na plancha e remataremoslo despois no forno 3-4 minutos, dependendo do punto de cocción que lle queramos dar. Pois rematamos no forno a 200 grados aproximadamente, uns 4 minutos, depende do punto de cocción que lle queramos dar. Bueno, pois vamos a rematar, tan sinxelo como vedes, darlle protagonismo ao carré. Vamos a facer algo, un toque diferente. Vamos a salsealo con este fondiño que vos falei. As morillas, unha seta moi carnosa, con un sabor a bosque, a terra, a humedad. Os alliños confitados, que vos parecerán se cadra moito allo, pero o allo, ao confitarse en aceite, perde un montón a forza. E despois unhas folliñas do curry que estaba tamén no fondo na salsa logo, e unhas folliñas fresquiñas de tomillo. Vale? O que vamos a facer é darlle un afumado rápido, en este caso con esta pipa e con un poquinho de sarmiento de cepas de vides da Ribeira Sacra, de mencía en este caso, un toque, un afumado rápido que vamos a facer con esta campá. Un toqueciño, dalle ese toque a brasa e ese toque a sarmiento. Deixaremos uns segundiños, tampouco queremos que se pase de afumado.